chamou currar, non sabes? Para me dicir que lle vendese as leiras que ten aquí, non sabes? Sí. E vendinhas, non? Sí, por 5 millóns, non? Sí. É que non foi o que acordou el. Sí, pero o problema non é o acordo, Paula. O problema son os 5 millóns. Que teñen os 5 millóns? Que non os teño, Paula. Perdinos. Non sei para que naciches. Aí iso é o que pensas, non? Sí, é o que penso. Moi ben, pois sabes o que che digo? Que eu por min borro todo o meu pasado. Eu tampouco pedín nacer, papá? Eu non pedín nacer. Desculpe. Non puiden evitar escoitar o que dixo antes. Eu non creo que ninguén poida dicir iso. Ajá. Son Anxo. Anxo Expósito, representante de lencería. Sé que non faz cosa boa, pero é un inútil. É un inútil. Ti és un loqueiro de merda, entende? Ti non tes medio... Estúpido. Unha, dúas... Como que clase non tirei a pedra? Socorro! Auxilio! Pero... Non sei nadar! Aguanta aí, tamén ter competencia, manda rayo, Ti salváchesme, Logo tiveches un esvaecemento, entón tivente que sacar eu. Pero o importante é a intención, Que falabas? Que xa está? O teu, o de non nacer. Xa está, veña, imos a algún sitio tomar algo. Ladislao, non ten lógica que queiras suicidarte se non estás vivo. Non que naciches, xa te dixen antes. Eu son Ladislao, son o fillo de Ramón Couto. Mire, señor, eu non sei quen é vostede nin o que ven pintar aquí, nin me importa. Pero non lle permito baixo ningún corseto que se meta con Ramón Couto. Que diste ti non estás ben da cabeza, ti non... Non está ben é vostede, fago favor de apartar que estou traballando, caralla. Ti que fas aquí na miña casa, Abrirche a porta. As túas chaves non valen aquí, Ladislao. Esta non é a túa casa. Vouche mandar de volta para a selva. Se ti aspitus a secretaría do xulgado, Secretaria do xulgado. Sí. Son Ladislao. Ladislao, como a Kubala, eu tamén ia para futbolista. Non, ti xogaches no Atlético de Madrid, no Deportivo tamén. Que dis, tolo? Déixame en paz. Se estou sangrando é que Manjui pegoume de verdade, non? Ese Manjui me pegou de verdade é que papá e Celia son eles e Evaristo debe estar nos percebes, entón, non? Gracias, tío. Gracias. Gracias. De nada, de nada. Ti non és un anxo de segunda, Ti és un anxo de primeira. Gracias. Non daba peixe. Para que despois rías da miña ruta, da miña París. Curubelos. Río Patenos, unha manifestación, Melgacho, unha manifestación de curubelos, che. Onde fui? Ali, fronte ao santuario. O caladoiro da barca. Houbo anos que deu moito. Traballábanos de cormelle. Pescada, sobre todo. A pescada esquilmárona. Agora o que dá curubelo, che. Xa vexo. Además, que máis ten se traballábamos de cormello ou non? Agora traballamos nós e punto, non é? Será? Non dixo que non? Ten que ser. Además, eu non coñezo ningunha lei que nos proíba pescar ali no mar. Con tal mentre non saiban eles. Esas cousas acábanse sabendo. Home, xa, pero... Pois se sabes, somos. Ou que, Melgacho, digo quen estás. A ver, para comer este. A ver, ó. O caladoiro da barca.
E claro, a madriña veña que Eduardo, e o cura Cuné, e o neno, como era pequeño, chámanlle Cuniño. É boa, Ai, que me desestabilizo, caralho. Oh, que tan malo é, meu. Malo de que gañei un premio na parroquial, con este chiste de pequeno. A mí que me importa, pero é moi malo, ladillao. Paz que a mí justamente malo, sabes? É cambiando de tema Evaristo, marchamos, sí. Que presa temos? Estamos ben aquí, home. Non é presa, é que levamos un mundo de tempo a falar de 4 tellas mal postas, eu que sei, non? 4 tellas mal postas? Ti sí que estás mal retellado, cabeza de chorrito. Onde tapas ti unha maravilla da creación así? Con esta pedra, con... Home... Non fales así, non, que me faz sentir culpable. É que non, é que és culpable. Pero ti és culpable por inocente da vida, que é o que és ti. Sí, non? Sí. Mira, Evaristo, vouche prometer unha cousa, Vouche prometer solemnemente. Prometí, payaso, que vas prometer ti? Déixame falar. Prométoche que en canto... Aténdeme. En canto teña un negocio e gañe, os primeiros cartos son para ti. Para devolver patacón por patacón o que perdín aquí. Se ti non te clareas, sabe, está calado. É máis, xurucho, por estas, pola túa respeta. Miña respetiña. O que respeta vas levar ti xa na cabeza agora. Ese é o que tiña que facer. Pero, vai, menos mal. Menos mal que se cara xa foi o seu avós, percebes? Aunque non teña onde vivir, é igual. Pero como que non tes onde vivir? Xa xo dixen, ven a nosa casa, ali estás ben. A vosa casa que se me parda a min. Está teu pai, está tua irmán, dijo, que fajan ali? Que máis ten, non? Onde comen 3, comen 4. Pero que non me gusta a min vivir de moca, que... Pero non é vivir de moca, Evaristo, é unha temporadiña ata que atopes algo mellor. Veña, estás ali no sillón, tela televisión, comando a distancia, temos un vídeo de 4 cabezais, Sí? E tendes Canal Cruz? Non, Canal Cruz non, pero... Bueno, é igual, Veña, tira, xa está ben de... Ímolo. Veña. Se non... Poñémonos melancólicos, non facemos nada todo o día. Toma, collei. Ai. Pois dixoche unha cousa, Ladillo. Te dirás o que dixas, pero... A min este pendello pareceme que é moito pendello de moito carallo, Xa está, saca de ella. Vamos, home, veña. Coño, Pablo! E causalle presuizo. Isto é todo, Non hai quen distinga entre saída ao recreo e unha alarma de incendio. Laura, quería comentarche unha cousa. Claro. Veña, Laura, que non temos todo o día, Non te emporises, Fito. Que? Que vou agora. Veña, que só quedan 29 minutos de recreo, Que me querías, Aurea? Sabes que pasado mañán hai consello escolar, non? Dixeron, sí. É que chamo Celia. Hai unha partida sobrante que quere destinar para algunha actividade dos rapaces. Non estaría de máis que levases algunha proposta. E ti que pensaches? Nada, é un diñeiro para vos e vos tendes que decidir que facer con el. Vale? Claro, vale. 27 minutos, 27 minutos. Xa vou, Fito, xa vou. Bueno, 55 segundos. Pois é moito que ali hai, É moito que ali hai. Dígoche, Ramonazo, que na miña vida vin eu aparellos tan atacados de robaliza, non o. Ti non me querías facer caso? Non quería que Si, oímos Celia, canto ben non che dixen, imos Celia, imos Celia, que xa hai tempo que non vai ninguén. É que ele é moi pouco cabezón. Para nada, Eu que teño niña é que son cabezón, pero é polo meu entendemento que non é normal, che. Pero que non ia dicir, meu home? Que non ia dicir, che? Xa che dixía eu todos os días, hai que cambiar de marca, senón non gañamos nin para o torrón. Caso agora que os di al lado non saiban do chope, senón xa fixemos, Seguro que se o saben. Non han lembrar que cando explotaban eles non deixaban que ninguén fose fainar ali. Uns comenexos de moito carallo os escormellentos. Ois, Ramón, e logo se eles daquela non tiñan razón, como te asegura ti? Porque nós somos nós, se nós chegamos a boi antes que eles, chegamos a traballar antes que eles, é normal que sexamos nós os beneficiados, non? Ai, sí, e logo non vos beneficiastes, non?
Non chegastes coas bodegas cheas de peixe. E o resto dos barcos de Porto Sás tampouco chegaron. Nós somos nós. Sí, muller, sí. E o resto dos días, que? Ou é que os daqui non temos dereito a máis nada? Claro que tende, Ramón, pero os de Cormilla tamén terán dereito a algo, non? O caso é non andar piando e non falar do que se pesca diante de xente de fora é... Petróleo, non sexa así inocente. Antes ou despois acabarán non sabendo, se é que non o saben xa. E quen lle iría dicila? Calquera, dillo calquera. Esas cousas acabanse sabendo sempre, e punto. Mas onde se quita non se pon, logo se lleve o fondo, Ou traballamos nós ou traballamos de Cormelle. Unha de dúas. Vaya carallo. Aquí vas a estar ben, aquí chamou que faja falta. Pero de Canarias, que? Canarias non me contaches nada, ali a corpo de rei, A corpo do carallo. Que pens que cambiar a respeta pola paleta que non... Veña masa, veña ladrillo e... Xa, pero, un peso ainda faz, pero ali non paga o balín, que é moi caro, Ladislao. Xa, pero o rematar a xornada que? Co ambientazo que hai ali, comerías ben, que ali papas arrujás, mojo picón, todo riquísimo. A ti sabe chojar, non sabe? Home, non sei, eu falo polos documentais que vin da cultura juancha, máis do que teñen ali, do viño, teñen viño propio, que nunha illa non é doado. Xa, pero aquel viño, para leválo ao buso, amigo, hai que manexar moita divisa, Ser alemán, polo menos. E a Pitusa? Que película lle contaches? Porque era chegou dicindo que pouco menos que che saían cartos dos petos, entendes? Que lle contaches? Vai, que aquel día, sí, pero... Onde vai que pasou a romería, O mal é agora. Calquera lle di a verdade. Xa. E onde na viches, non? Que va? Pois se cadra, cando che vexa, vai levar unha sorpresa, Igual xa sabe que ando por aquí. Se cadra. E que vas facer? Que vou facer? Eu que sei o que vou facer. O que vou facer é... hinchar o peito e tirar para diante. Ir onde ela e decirle a verdade ao carallo. Pero isto que é de papá? É que mira que claro, hai moito que non vos vedes, Os sentimentos, Evaristo, son... Sentimentos que che importan a ti os sentimentos? A ti sabe Xamón, non sabes? Sí. Pois toma, come a cala. Hala. A ver, ou falamos dun en un ou... Ten razón, mellor que cada un vaya dicindo o que lle parece por orde. Quen empeza? Si, ti cala un momento, Fala ti. Vale, pois decido eu só e xa está, xa pensarei nalgo. Non te pasa, Laura? Por riba de que levamos aquí 15 minutos de recreo perdidos polas túas cousas. Nas miñas cousas? Mira, Fito, que propoña no Consello Escolar é para todos. Que me mandaría a min intentar ser democrática? Eu xa che dixen o da excursión. Sí, claro, unha excursión. E nós seguimos jogando ao fútbol coa roupa bella, non? Ás veces parece que gañamos porque damos lástima. Informática. Como dis? Informática. Hai que investir en informática. Carai, Lois, non contaba eu con iso. Se faltaban 2 minutos. Que hai, xentiña? Hola. Rosa, pero que vida é a nosa, senti, che? Apareceu a mariñeira. Xa ves? E mira con quen. Pois o último que souben de Xa ti... coñecedes a Toñito. E agora é o meu patrono Punta Branca de Cormella. Toñito, un lotazo de coñecidos. E logo... ando a somar agora cos de Cormello, logo. E que máis ten un sitio que outro, Manfi? A min ocorreseme un par de diferencias. E mira unha cousa, non abren os bares pola mañán cedo ali en Ben, pois Cormello, agora Toñito quería falarvos dun asunto. Non, Toñito? Sí, o tema é... O tema, xa sei eu cal é, que parvo non son. Papi. A ver, vai o tema, que non teño todo o día, che. Moita faena, non? Sáfome, Toñito, sáfome, na máis. Sei que hoxe os de Porto Sás tivestes moi boa pesca. Sí. Mentras os nosos viñeron todos queixándose do pouco que É que traían. vira unha cousa, nós non temos a culpa de que vos sexades como as cestos. Tomaremos algo, non, Belinda? Café ou tila? Café con leite, non, Toñito? Ti sabes por onde vou, Sí, Petróleo. xa che estou Non te dicindo faja lo que parvo. vayas directamente ao tema. Estou che dicindo eso. Estás nada máis. farto de sabelo. Moitos en Cormelledín que viron os vosos barcos vindo do caladoiro da barca. É que? Moi ben, é que? É que ti sabes, Petróleo, tamén como min, que ese caladoiro descubrímolo nós. Sí, descubrístelo vos, sí. E despois esquilmástelo vos ca puta dinamita. Así que agora que? Estás a dicirte... Pero... Nós pescamos alá. Vamos pescar alá e nunca vin a ninguén de Cormello pescando alá. Levamos tempo traballando ali, Que é moi novo, rapaz. É que- Ese caladoiro é noso e ninguén nos lo vai quitar. Quería avisarvos. A ver, Toñito, como é o tema? Nós descubrimos que o caladoiro volve dar. E vos, polo aquil,
queredes explotalo, vai, explotalo e dicir, queredes dinamitalo outra vez. É que eu xa non sei como é o hombre. É que xa non sei como é o hombre. Xa non sei como é. Veña. Non poderíamos falar desto con un poquinho máis de tranquilidade. Eso. Preto, xuiz, preto! Me cacurras, que susto me deixas. Que tal? Que tal, era broma. Aterrando por Portazás, non? Sí, aquí de volta outra vez. Xa nos vimos outro día, pero pouco tempo, non... Sí, foi pouco tempo, pero... Xa nos veremos noutro momento, non? Como non? Hai de invitar un chiquito un día destes, non? Veña, pois estamos a palabra. Eu deixo vos que teño moito que facer, Claro, normal. Veña, ata logo. Ala. Pero mirad quen está aquí, ó. Pitús en persoa. Home, que agina para ti onde te metes, muller, Estive uns días fora. Uns diñas de descanso. Ajá. Pois sentaronche ben, Estás moi ben, como sempre, claro. Eu a ti tamén che vexo ben. Gracias. E logo que, xa sabías que andaba por aquí? Sí, dixéronme. Que de viaxe de negocios, logo? Algo así. Non, primeiro de todo vim para verche a ti, claro. Pero despois tamén queríache falar dunha cousa que para min é moi importante, que me anda máis voltas últimamente, non? Pois, mira, precisamente eu tamén tiña gana de falar contigo, porque tamén che quería contar unha cousa importante, pero claro, con tanto traballo non sei... Claro, tens moito traballo. O xuiz que encheche de papeleo, non, o xuiz? Pero non te preocupes, porque veño noutro momento. Pois, se me viñeres buscar a saída... A saída? Podíamos falar. Ajá, si, hei de estar aquí como un cravo, si. Sí. Pois, ala, ata logo. Ben, rapaces, aquí tendes todas as propostas que foron aparecendo. Así podedes organizar a discusión. Se me necesitades desde unha sala de profesores, vale? Ben, antes da votación estaría ben que cada un, pois, explicase así un pouco a súa proposta. Iria. Eu dixen outra excursión porque creo que... Claro. Así mareámonos todos no bus, comemos comida fría con auga quente e despois chegamos ao sitio e xa hai que marchar. Unha idea estupenda, Ai, sí. Logo das camisetas de fútbol é mellor. Estará ben pos poucos que estades no equipo, pero o resto... O resto podedes vir vernos xogar de excursión. A ver, calma. Eu quería que Lois explicase a súa proposta. Gústame iso da informática. Home, a idea é simple, Simple, pero moi constructiva. Podemos ter acceso a internet, elaborar os nosos documentos. Non digo que non, pero eu estaba pensando nas videoconsolas. Xa. Isto da noite máxica, que non propuxo? Eso é meu... É o meu plan alternativo, entendes? En que consiste? Mira, o que hai que facer é comprar unha tira de petardos, non? E despois ir por aí e facelos estopar, non? Pois non sei se no Consello Escolar lles vai gustar moito iso da noite máxica, Home, podémolo facer polo día, Eso... non? Os Concha ponlle unha cenefa así pespunteada, non? Ai, a miña cenefa non me gusta entarracido. Non? Que ó? Hola. Que melindre, ponme aí un cacharro, algo aclarado, contundente. Como de contundente? Perceval non che queda, claro. Sí e non. Queda cho ou non che queda? A ver, explícoche. Non me queda Perceval, pero queda algo parecido, unha cousa que fai Tarracido. Ese animal, que vai facer Perceval ese? Seguro que non hai que no traje. Mellor cousa non hai, como dije lo contrario, vai haber máis que palabras. Dille, nena, dille como está o meu Perceval. Home, é unha bebida enerxética, eso sí, moi enerxética. Prova. Hola, verá. Que... carallo! Non te mal, Ás veces falas cousas ben. Home, habendo vos mestres, pois... Yo, estou como un pinchín, Ala, marcho que teño que marchar. Ala, pola sombra. Onde vai este? Eu sei. Que pasa, Pitusa? Non pensa marchar hoxe? Xa é hora, Sí, ben, non sei, señor xuiz, pero é que teño aquí unhas cousas pendentes que quería rematar antes de marchar. Pero non se preocupe, vaya tranquilo, que acabo de contadiño. Pois nada, sendo así, ata mañá. Ata mañá. Ata logo, Aristo. Ata logo, xuiz. Pódese, non? Pasa, Evaristo estaba che esperando. Mira, Pitusa,
Antes de nada, teño ganas de che falar de min, Ti igual pensas que sabes moito de min, claro. Pero... creo que non tens nin sorra idea, Eu a ti tamén che quería contar algo. Xa, pero primeiro falo eu. Porque senón eu non... pásame o efecto e despois non son capaz. De que efecto me falas? O efecto é o defecto que teño na cabeza, Pitusa. O conto é que che quería dicir unha cousa moi importante, pero non sei nen como empezar siquera. Que non é prato de bo justo, non... Arranca dunha vez, Evaristiño. Arranco para que se me ponga moi costa arriba, Pitusa, que queres? A ver, te acordaste en Canarias? Claro. Que eu parecía que tiña un milagre de cousas, que era que estaba facendo as Américas, que era... Pois todo eso non é certo. Que queres dicir? Que todo aquilo era así a can. Que eu non era rico, nin son rico, nin nada. Que todo aquilo... E logo que eu vi? O que viches era todo doutros. Ata o traxe que levaba eu, deixoume o pancho. Que nin siquiera meu, non ves que me quedaba algo grande. Que eu sigo sendo un desgraciado, Pitusa, non... Bueno, tranquilízate, que... Tranquiliza nada, home. Desgraciado ou peor ainda. Porque agora tampouco non teño pendello, nin as terras, nin nada. Que deixei todo a Ladislao para que mo vendera, e dis que o enganaron, e perdi os 5 millóns que valía, e agora son... Estou... O que pasou, xa está. Non fagas caso. Vaya, pois o conto é que eu volvín a Portosás para quedar aquí. Porque en Portosás non se está mellor que en ningún lado no mundo. E quería quedar aquí para sempre e canda ti. Pitusa, ti ainda me queres, non? Eu, home... Pois daquela eu non quería falar de outra cousa. Está todo falado xa. Ti tamén me querías dicir a min algunha cousa, non? Sí, pero se cadra o que che tiña que dicir e agora xa non ten moito mérito. Pois logo, Vos. Perdón. Oia, non se vai, home, que non pasa nada. Quen era? Ti coñécelo? Sei quen é. Non che parece que tardaran algo demais? O mar nunca ten horas fixas. Pero tardan. Ai, ti non sabías. É que onte Toñito de Cormella e máis Rosa estiveron falando con Petróleo. Non sabía. Pois parece que a cousa non foi moi alá. Rosa chamoume e non parecía moi contenta. Claro, ela como é de Portosás. Será de Portosás, pero pesca cos de Cormelle. Pero eso non debería ter nada que ver, Melgacho. Non debería, pero ten. E que queres dicir con eso? Que vai haber problemas? O mar non avisa. Quen anda aí? Son eu, Ramón. Curras, que faz ti aquí? Eu estou dormindo. Trouxeme o Ladislao, Pois a mí non me dixo nada. E vaya susto que me daches. Dajo ti a mí, meu. Pois vai-te preparando, que vou estar aquí unha temporadiña. Eso está por ver, A maldita gracia que me fai. Papá, non che dixera nada do de Evaristo, pero tranquilo que está en vías de solución, En vías de solución, Pois amañamo canto antes, oídos os dous fora. Ramón, te poñes así, Que eu non estou aquí por justo, Xa, home, xa. Voume duchar. Non almorces, papá. Non! Pois eu primeiro vou almorzar. E despois voume duchar. Se cadra. Víchelo, Que non para que en directa me largou. Para mí que non lle gusta que este aquí, Non sei por que o dis. Estáse ben, que dórmese moi ben,
Cogina. Ai, foi boa a entrevista de onte con Pitusa, Ai, non fui mal, non. Non teño nada, pero... Polo menos teño a ela. É iso que leina un pouco nas nubes, Igual é porque levamos tanto tempo sen vernos que claro. Claro, igual é por iso. E logo, cando estábamos no millor xa collendo o carrete, non aparece un tipo a tocar o carallo onte. Que tipo, quen? Eu que sei, un tal Anselmo, disque. O médico, xa sei. O médico, pois, será de urxencias. Que entrou e saiu como unha exhalación. Que hai para almorzar, non? Café, máis leite. Para mollar non tens nada. Aquí quería ir aos percebes, hai que estar preparado. Xa, non hai... O exercicio físico é moi bo, que libera endorfinas e dá optimismo, sí. Pero o optimismo non é problema, Non. Xa vexo, nin por andar espido pola casa, non? Polo visto, aínda non tendes unha decisión tomada, non? Xa sei que non é doado, pero o que ten mérito é que Laura quixera compartir con vos a súa proposta. Iso chamase democracia. Pasa que se non hai acordo... Creo que sí que o hai. Sí? Conta. Estivemos falando, houbo unha votación e gañou a Noite Máxica. É que é iso da Noite Máxica? É algo que vi na tele. Cultura mediterránea, entendes? A idea é que... O caso é que decidimos cambiar un pouquiño a proposta de Fito e pensamos que estaría ben unha festa cun concerto. Un concerto, soa ben. Que tipo de concerto? Aínda non está moi claro, pero pensamos concretalo para mañán. Para mañán, que é o día límite. O tipo de música só sabedes, non? Sí, muller. Cal vai ser? Se cadra ainda hai que darlle unha voltiña ao asunto. Matices, o que está claro é que o dos petardos... Fito! Tranquila. Se queren guerra van a ter, Queren guerra van a ter. Non pode ser. Será que nos chama piratas e o que hai que facer é botarlle a prova, como che dixen. É botarlos a fondo. Pero que pasou? Pasou. Isto non lle lo podemos consentir, Pois claro que non, Ramón. Se queren guerra, non de ter que me chamo Arturo, home. Pero a ver, que? Nada. Dejamos o caladoiro da barca, apareceron os de Cormella e liárona, como sempre, Pero, e que máis? Que máis? Que nos botaron por riba, María. Aí vemos largando nós. E viñen eles detrás largándonos por riba para ello todo, María. Parello enleouse todo, houve que tirar del, tronzou, unha desfeita, unha... E non é xa que perdamos a pesca de hoxe. É que perdemos tamén o aparello, que manda moito carallo. Cando a carnaza é boa... A razón témola nós, Melgacho. Ese caladoiro estaba abandonado ata que chegamos nós. A ver por que non foron eles logo mirar, a ver, se vía. O que pasa é que así como vos pensades que tedes o dereito sobre o caladoiro, eles tamén o pensan. Marilín, o que ti queiras, pero eles... É que así é caladoiro que collen, pim, pam, pum, reventan a dinamita, así non é o conto, che. Pois veña, reunímonos e falámolo, non? Moi ben, pero primeiro falamos os de Portosás, Vale. Eses cormellentos son capaces de non comer eles con tal de non deixarnos comer a nós. Que non hai que falar nada, non hai que falar nada, Ramón. Hai que traballar, deixa traballar os demais, que xa está ben. Convoco para as 8. Arranchade todo nun xunto. Sí ou non? Pero que queiran, María. Convoca. Aí as 8 no petróleo, veña. Aguriño, Melgacho, aguriño. Non sei en que vai dar isto. Mar de vento. Mal asunto. Bos días, Pitusa. Anselmo, eu... Chamei tonte pola noite á casa e non estabas. estaría deitada. Tomei algo para dormir e non senti o teléfono. Xa, é que polo visto aínda non lle contaches a Evaristo nada do noso, Non puiden. Xa, pois daquela... É que, mira, resulta que todo aquelo de que era rico era un conto para que eu e mailos daqui non tivésemos por un ninguén. Pois sinto moito por el, pero... Non ten un peso. Nin siquiera ten o pendello que tiña. Ten que vivir de prestado. Non estaría ben pola miña parte deixalo agora. Pitusa, a consideración ten un límite, pero tamén tens que pensar un pouquiño no noso, non? Porque... E xa o fago. Pero... isto
estou nunha situación moi delicada con el. Eu pídoche que teñas un pouquiño de paciencia. Paciencia, paciencia. Xa teño paciencia, pero nin a él nin a min nos faz ningún favor alongando esta situación. E que fago? Non o sei, se cadra é que sobro eu. Creo que vou dimitir. Que dis, Laura? Esta mañá mola agora, Xa, mira, buscamos alguén que toque pop, rock, folk, salsa, todo no mesmo momento e xa está, non todo amañado. Que conste que un toquiño de tecno non lle viña mal, Claro, e hip hop tamén, non? Porque por pedir... É o dos petardos. Non esquezamos os petardos, Que nos podería asesorar? A ver, Eu non sei. dimito, Un momentiño, Laura. Podemos falar con Brais. El controla e podenos dicir del gen. Ti crees? Claro, muller, ele sabe disto e a mellor ten amigos por aí. Pois ímolo ver. Pero nada de petardos, vale? Vale. Nem sequera unha tiriña de nada. Un petardiño. Claro, normal. É que estes non entenden a cultura mediterránea. Hai que tomar medidas e hai que tomalas xa. O que pasou hoxe no mar é moi grave. Non podemos consentir que eses chiquilicuatres se burlan de nós. Polo que a min toca, mañá non vou máis sen a escopeta, Tenta todo, Bangui. Ten cabeza, Hai outras maneiras. Pero que maneira, pegarlle un tiro canto abran a boca. Porque non me explico. Unha cousa é que se tenten rir de nós, E outra moi distinta é que nos piquen as boias, que iso xa me toca o carallo, que non me deixen traballar e non me deixen traer peixe para casa, Manjo, estades moi pasados de voltas con ese dir armados ao mar, Así non se arreglan as cousas nunca. Nunca. Quedouche francamente ben isto de pasados de voltas, Quedouche moi ben, María. Pero dígoche unha cousa, Tens que pensarla tamén. Hoxe por hoxe, nin miga de dereito moral teñen sobre ese caladoiro, Ni mijiña. Eu o único que digo é que as cousas non se arreglan polas malas. É o único que digo. Mira, en Musía, que Musía pasou? Patena. A ver que pasou en Musía. Arreglaron falando, nada de mortos, falando. Eu non comulgo con rodas de moinho, María. Ali tivo que haber golpes ou mortes ou algo tivo que haber. Que non me explico. Pero a ver, vos non sabedes que existe unha palabra que se chama negociación? No Parlamento, sí. Negociación existe. E non vai existir negociación. Pero a negociación deles sabes como é, Se non sabes como é a negociación deles, o caladoiro da barca para os de Cormelle e para nós, merda, María. Desde fora, todo se ve moi bonito. Pero con eses animais é inútil negociar. E perdón que te diga, María, pero ti desto non tes nin idea. Ramón. Ai, e ti és moi educado tamén, Unha cousa, María, é a práctica, e outra moi distinta é a teoría, María? Mas que che vou contar, María, que che vou contar, Que che vou contar dos de Cormella? Que facelle fronte, acabouse. Eu penso que María ten toda a razón. Non dijas parvadas. Con eses animais non se negocia e punto. A ver, Ramón, intentáchelo. Sí. Pois sí, intentámolo máis veces. E sabes, nada de nada. Pois eu o que vos digo é que as cousas arreglanse negociando e con sentidiña non como a vos agora. Oi, que día ten hoxe, Marilín, que día. Eu xa che vexo vir. Eu a ti, a ver, ti o que queres é unha votación, non é? E o que queres, unha votación? Pois sí. En Réjara, Sí. unha boa votación. Pois, has de tela, muller. A ver, os que, non sei, os que pensen que o caladoiro da barca é noso, que erjan a man, a ver. Non é así. Non é así. Senta aí, a ver. A ver, goberna ti, María, goberna ti, a ver como é, a ver como é. A ver, os que crean que hai que facer unha negociación, que levanten a man. Aí te la túa negociación, María. Hola, Sigirben. Hola, Currás. Hola, que tal? É Baristo, Son Anselmo, o médico. Algo xa en falar. Que tal? Dando unha voltiña por aquí, mirando a paisaxe. Os parrulos. Os que? Os parrulos, vin ver os parrulos. Eu vin ver os percebes, só velos, Sempre se aprende algo mirándos. Xa están aí para eso, claro. Son sedentarios. Os percebes tamén son sedentarios, Parecido. Os parrulos aniñan esas rochas e xa non se moven de aí.
Non como aquel outro. Mire. Ola, a ver. Non vexo nada, xa. É un milagre de bonito, E ten a crista colorada, como parece un jaliño pequeno. Sí, é o asubión. Un paxaro moi chamativo. Pero agora está e agora xa non está. Agora xa non está? É unha ave migratoria. Sí. Migratorio tamén son eu, Que ainda acabo de estar agora en Canarias. Xa o sabía. Xa o sabía? E logo falaronlle de min? Faloume Pitusa. É unha boa muller, pero creo que é sedentaria, como os parrulos. Mire unha cousa. Vostede non ven aquí a ver os parrulos logo, non? Trátame de ti, Currás. Pois o certo é que non. Vin porque contaba con candaras por aquí. Creo que temos algo a medias. As cousas seguen quentes no mar. Un banco de Robalisa e 2 confrarías. É un problema que non che ten doada solución. Confiemos en que a cousa non vai a máis e que impere o sentidiño. Agora, escuiten unha selección das nosas mellores músicas mentres nós intentemos amañar outro problema. Temos a emisora literalmente invadida. É unha invasión rabuda. Atención. Se non volvo falar en 10 minutos por este micrófono, chamen a Garda Civil e díjanlle que veña as presas o furacán de Porto Sás. Oye, non parades, A ver, que querías ti que preguntabas tanto? O teléfono de Madonna non tenes por aquí? Sí, home, sí. O que pasa é que non che dou porque agora non está na casa, non sabes? Hai que parviño, Biches, ao principio moitos contactos e pois nada. Todo escaparate, non che dixo logo. Paula, que pasou? Precisas axuda con esta tropa? Que va, sobrevivo. Pero case mellor regaluchos, Que foi? Viñamos falar contigo porque estamos coa idea de facer un concerto. Un concerto? Pareceme ben, pero que tipo de concerto? Tanto nos ten o que ti vexas, E os cartos? Os cartiños que? Esquecín preguntar cantos tiñamos, pero podo yo preguntar a Celia, É logo que ten que ver o Consello, este conto. Pois que os cartos son do Concello. Sobrou unha partida e dánola para que organicemos algo. Ben, daquela xa non fai falta que faledes con ela. Entrevisteina outro día e díxome que xa me falou ben do asunto. E canto é? 20.000 pesetas. O máximo, 20.000 pesetas, non? Sí, home, sí. Gracias, Brais. Perdoa as molestias. Pero que lle pasa a isto? Que con 20.000 non imos a ningures. Ata logo, Brais. Ata logo, genejos. Con 20.000. Daquela, o dos petardos, é boa idea. E ti que lles fixeches a estes, que van máis desanimados? Viñan cheos de ilusión, haberá que darlle a cabeciña a ver se conseguimos que recuperen a ilusión. Empate cedido polo Deportivo ante o Rayo Vallecano non lle sentou nada ben a Javier Irureta. Tanto pela televisión. Logo non vai sendo hora de ir para a cama, ou que? É increíble. Curras, estou vendo o resumo do partido do Depor. Estou na miña casa, entendes? Eu a ti entendo, Ramón, pero ti a mí non. Porque eu tamén quería dormir e non podo que estar no meu sitio. Entendes? Tranquilo, que eu xa vou para a cama. Home, xa. Se quere dormir cando lle pete, que vaya de pensión. Non pasa nada, que eu xa miña. Veña, boas noites. Hala. Ves? Así agora eu... Se te vas arrimando un poquinho contra lá, pois eu xa casi podo meter aquí, Mala chispa te coma, Curras. Aí está o sofá. Durme, carallo, durme. Papá, é que tamén sufriu moito polo mundo adiante. Deixate de lerias. O mañán está fora. O vas ti con el. Vale, home, vale, xa. Eu non teño sono, pero visto Evaristo vou ir para a cama. A onde vas? Espera un pouco, home. Non dis que non tes sono? A ti que che entenda que che compre, neno, porque primeiro dis que morres co sono e agora queres porta de leria comigo, non? É que quería falar contigo dunha cousa. Daquel de Anselmo. Pero eu que sei de Anselmo, Evaristo, eu son a voz de Porto Sás, eu, que hai saber eu? Veña, largo que algo tens que saber. Que queres saber? Odes logo. Pitusa quereche. Queres, sí. Ela é boa xente.
Ele é moi boa xente, Evaristo. Pero é bo médico? Médico é do milloriño que é. Xa, pero é de confianza? Absolutamente, entendes? Mira que vou ver se seu ali. Ainda non tivo unha mala palabra, El sempre ten o diagnóstico correcto, ten unha paciencia, entendes? Eu vou ali, non sou eu, é calquera que vaya por ali, porque é un home... Mira, Berta estaba mellor, non digo que non de corpo, pero el, vas ali a calquera hora, nunca lle estorba, nunca lle molesta, se ele é ornitólogo, el nunca dixo unha mala palabra de ninguén, el vas ali atende, Evaristo. Evaristo. Déxeme dormir, home. E veña, larga. E non apagues. Ai, papi, queres parar? Fagoche unha tila. Muller, ainda que me fixeron, non me ia facer nada. Es que ese barullo, ¿sí? E durme. A violencia nunca conduce a nada bo. Sí, eso sei, niña, eso sei, pero... E que sei, che, tamén pensar que eses van quedar con nós pola cara bonita que teñen eles. Non, xa o sei, papi, pero... Seguro que hai outra forma de evitalo. Haberá outras formas, non che dixo que non. María ten razón. Sei negociar. Xa me gustaría a mí negociar con eses debes. Mira quen foi falar. Non esteas preocupada, ok? Que non ha de pasar nada. Ti tes que estar preocupada polo noso satélite. Papi, teño outro antollo. De que? Patacas fritidas con chocolate. Patacas fritidas con chocolate. Moi ben, pois haberá que facelas, non? Haberá que facelas. Non vai ser que o noso pequeno satélite veña cunha peanca. Miña, ai, que noxo. Seguro. É que sodes a Garda Civil, non se pode pasar. Non se pode. A ver, Pero se xa de nena como come, a ver. Primeiro, estou farta de que... Fartos tamén quedan os porcos despois de comer rosa. Mira, ides calar e ides escuitala a ela porque ten unha proposta que vos facer. E nós temos unha solución que tomar. Sí, E imos e cal? gastar pouca saliva, Aparta iso. Mira, Rosa, eu quero che ben. Quero vos ben as dúas. Pero esta cousa de mariñeiros... Mariñeiros como a mí, non é majo. E non te cansas de repetilo, Non, che? non me canso. Pero vos que queredes? Facernos perder tempo para que vamos de Cormella a pescar ali? Mau. Ou que? Explicádeme, a ver. Pero mira que es burro. Veño porque falei cos de Cormelle. Ser son túsaros, pero a todo e quen lle jaño, polo visto. Claro, para cabezón eu. Pero por favor, queredes... Queremos traballar, María, queremos pescar e traballar e non se pode máis, así. Xa abonda. Queredes escuitar a Rosa e deixar de portarvos como a cativos? Xa está, chegou o Consello Escolar e propóñolles gastar as 20.000 pesetas en chilindradas. Sí, en chilindradas. No, mellor en videoconsolas, non? Ba, deixo, Lois. E ti, Laura, tranquiliña, Que onde non hai, pois... Que non hai? Que vos falta? Pregúntalle a túa tía. Eu non sou a representante da alcaldesa, Se queredes falar con Celia... Non, se a culpa non é dela. É miña por non preguntar. Pero que pasou? O Consello danos uns cartos, pero non nos chega. Claro, era para facer un concerto, pero... Si, algo oín na radio. Si falastes con Brais? Si, onte. Si. Non, pero digo hoxe. Oín algo de que vos tiña preparado unha sorpresa, Ide ata a radio, anda. Máis sorpresas non, por favor. Melindre, ponme aí un perceval deses que é máis no aire, No aire que teño presa. Ai, ni que fose a apagar un incendio, chico. Algo peor.
Non, encheme un deses. Isto é moita enerxía, Currás. Xa, pero cando se ten que falar ao revés do que se pensa, falta fai. Mais. Ala, a boa. Rosa demostrou que era tan boa mariñeira como a calquera. Así que un respeto. E se ten algo que dicir, se falou cos de Cormella e ve algunha solución, daquela temos que escuitala. Por desgracia, eu xa vivín unha situación como esta e daquela houbo mortos. Claro, as dúas partes pensaban que o peixe era deles e o peixe é do mar. Así que escuitada esta muller. Ben, pois o caso que isto xa se fixe noutros sitios. É arriscado, pero pode funcionar. Eu xa falei cos de Cormella e están dispostos a chegar a ese acordo. De que acordo nos falas? De andar a compañía. Compañía son as vacas, che. De pescar a compañía, petróleo. Cada quen pesca no seu barco e despois repártese. Valente cousa. Pois é a única solución. Os de Cormella din co caladoiro seu. E vos que voso. Ou a Río Xó. E no mar non hai coutos. Que non é contigo, Ramón. Dijo que no mar todo o mundo ten un mesmo dereito. E mirad unha cousa, se por un casual, vai, se enlean os aparellos outra... Que recolla o que mellor o teña, xa está. Home, iso cae de caixón, Rosa. Eso sabe me xevo, E logo repártese. Vai haber follón, isto dixo eu. Eu dixo que ten que haber outra solución. Non hai, Couto, non hai. Pois logo, as contas claras, Hola, Pitusa. Que tal? Pasaba por aquí e dixen, vou saudar un pouquiño a Pitusa. Que hai, Evaristo? Pois nada, alégrome de che ver. Así dá justo, alegres todos, Estás ben? Ben, sí, moi ben. O que che viña a dicir é que, aparte de saber se estabas ben, xa vexo que sí, é que antante dixenche verdades, pero a media só, Xa. Eu a ti tampouco non che dixen... Non me importa eso, O que che quero dicir eu é que... Acordas de cando che dixen que en Canarias non me fixen rico? Xa sei, Evaristo, xa sei. Xa, esa parte xa sabes. Pero o que non sabes é outra parte. A parte das mulleres. E logo, que era o que tiña que saber? Pois que... Pitusa, eu ali para elas era como o mel para as moscas. Entendes? E tiña que dicir que senón non me quedaba tranquilo, vai. Ajá. Pois, eso sí que non o sabía, Así que ti alá eras un conquistador. Conquistador ou alá tamén lle chaman lomplé ou chijoló ou... É igual. O conta é que vivín a conta delas bastante ben, ali. Pois será como ti dis, pero que queres que che diga? Agora é cando non che creo como contas. E logo por qué? Non sei, non me pareces deses. Non me tes pinta diso. Xa porque as aparencias enganan, miña amiga. Así que, mira, estou che dicindo ben claro, Ou empezas a cambiar algo ou liscando por aí, Pero ti estás borracho ou que tes, Pois non me cambies de tema, Pitusa. Estou che dicindo ben claro. Xa che dixe que non tiña sorra idea de como era eu, Así que... Vaya, pois isto non o esperaba eu de ti, Tampouco esperaba eu. Pero é así. Así que, mira, é máis, xa non aguanto máis. Mira o que che dixo, Porque ti non és para min. Así que collo o teu camiño, que eu collo o meu tamén de San Antón. Que me están esperando por aí e teño máis que pensar. E ti, aquela que a tua vida. Unha lástima, pero... Ala, ven. Díxonos Ana que estaba aquí. É que nos tiña unha sorpresa, Pois eu non sei nada. Esperada que veña. Pois non vou poder esperar, porque o consello escolar empezame media hora. Paula, mira, ti como profesional que és, non crees que sería unha boa idea facer unha noite máxica en Portosás? Unha noite máxica, eso que é? Verás, é que Fito ten un xeito moi especial de chamarlle as cousas. Unha noite máxica. Soa ben eso de noite máxica, non che parece? Sí, non está mal, podemos chamar así. Ti eso... Ele é Budiño, o gran gaiteiro, ven tocar para vos. Encantado, eu tamén toco a gaita. Home, non tamén como a ti, pero casi que... Hola, eu son Paula. Pero, Brais, xa che o de
Cando chama amigo Brais, non hai nada máis que falar. Vai así, veño vos invitar ao meu concerto. Jaiteiro! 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 Hola, Anselmo. Hola, Pitusa. Andábache buscando, quería falar contigo. Pois aquí me tes, pero que me necesites. Quería dicirche que... Tesme que perdoar por todo, Anselmo. Entendo, Pitusa. Non pases desgustos pola miña conta. Xa sei que ti é máis currás. Eu a máis currar nada. Xa está ben. Parezo idiota. E logo que? Estamos de festa ou que? Che! Brais, tes que sair máis a miúdo, a xente comenta, estás che poñendo cara de misol. Hai que sair do burato, verdad? Aquí, ando hinchando a vila a este compañeiro. Ti és budiño, non? Oye, mi gente da gaita, son... O gaiteiro budiño. Pulmón con raza. Son Rosa. Hola. Hola. Encantada. Son María. Home, desculpa, Budiño, encantado, che. Encantado tamén. Encantado. Aquí, Couto. Sabes o que tendes por aquí? Un ambientazo, eh? Hai días. É logo que vese dar un concerto aquí ou... No, exactamente. Veño convidarvos a un concerto que vou dar en Cambados. Ai, Cambados, bueno, Cambados, un viño, un albariño. Bueno. Pois aquí Albariño non, pero percebes aí. Ali estaremos todos. Hai que darlle as gracias aos rapaces que foron os responsables deste conto. Bueno, non exactamente. A Brais tamén, que xa me comentou do voso conflicto e nada, que así se manejan as cousas, non? Ah, que si, rapaz. Haberá que brindar ou que? Son un admirador teu, son Ladislao Couto e quería sempre poñer unha idea que era a de gravar un disco teu aquí ao vivo no petróleo, por exemplo, como fan no Olimpia de París ou a Escala dos de Milán, non? E tal. E quería, aquí hai un cantante moi bo aquí, é Perseveira, é un furtivo, pero ten unha voz para cantar desas 6 toneladas, ti fases, fai 20 toneladas. Deixa o taró. Espera aí, ó. O rapaz está de vacacións. Fala con tua casa de discos, faz eso e corta a coleta, nen. E ti podías facer unha coleta e traer os diplomáticos tamén, non? Un repunante. Non, os de acordeón, os vos. Colla, ben, non? Pero aí vai unha repichoca do gaiteiro Budiño foliado de Porto Sás. Un fenómeno. Moi ben, Moi ben. Home. Encantado. Moi ben. Ben,